O rexedor volveu a facer unha chamada á responsabilidade, en especial á mocidade. Tamén anunciou que durante toda a fin de semana aumentarase o control policial na rúa para facer cumprir as novas medidas de restricción, unha vez que o municipio entrou en nivel alto. Responsabilidade, sobre todo, da xente moza, que sabemos que ten ganas de divertirse, pero creo que teñen que ter máis cuidado na forma de facelo. Por iso, hoxe mesmo, en zonas que habitualmente son de movidas, van a estar hoxe á noite 4 vehículos e 4 patrullas da Policía Local e Nacional, das cuales permanentemente varias delas van a estar no que é o casco urbán en esas zonas. Esta medida súmase tamén á suspensión ou reprogramación das actividades culturais e festivas para as próximas semanas. O Concello quiso contribuir tamén a intentar reducir a incidencia de unha forma rápida, suspendendo e reprogramando cantidad de actividades que se tiñan previstas, o cual tamén agradecemos a comprensión da Real e Ilustre Cofradía da Adorna, reducindo sustancialmente os seus actos. Creo que é un bo exemplo a seguir. Tamén o Concello está, como antes decía, reprogramando e suspendendo algún tipo de acto nos próximos 15 días, tamén no que tiñamos pensado que foran actos que tiñan que ver cas datas nas que se celebra habitualmente as festas de Ribeira, porque pensamos que pode ter un efecto de chamada importante, como tuvo en municipios como foron os do Grove e Boiro. Manuel Ruiz aludiu tamén ao cribado voluntario iniciado xa esta mesma tarde no Hospital da Barbanza e que terá continuidade mañá para a franxa de idade comprendida entre os 16 e os 45 anos, co que se pretende frear a cadea de contaxios. O que pido á xente é que participe, que vaya. Hai moito asintomático, moito síntoma menor que en outras veces que actuou o virus. Eso pode facer que moita persona contaxiada non o sepa. Así que eu volvo a instar aos menores de 45 anos a facer ese cribado.